Que familia? Bueno, teño aquí unhas fabas pintas que son unha desas variedades tan grandes que temos en Galicia de diferentes fabas. Hoxe imos a preparar unha delas, fabas de Lourenzá. Imos a facer unhas fabas cocidas tradicionales, cun lote de verduriñas. Xa vedes que temos pemento vermello, tomate, cebola, allo porro, apio, loureiro e allo. E vamos a facelas un mar e montaña. Un prato que vai levar parte de carne e parte de mar. Neste caso, un mexillón de Galicia. Pero precisamos, para facer unhas fabas ben saborosas, ben ricas, meterlle un pouco de carne como un chourizo de vaca, que vamos a pedirlle ao noso compañeiro Rafa que nos consiga un bo chourizo de vaca. Rafa, serás quen de conseguirnos ese chourizo? Oído en Silleda, chef, provincia de Pontevedra. Oído na carnicería. Aquí, Rafa Durán, o reporteiro recadeiro, sempre ao servizo do cociñeiro. E se queres chourizo de vaca, non te preocupes que che vou levar un chourizo de vaca de categoría suprema, como sempre. Pero antes vouche contar un chiste, o chiste do día, do menú do día, chiste malo, por certo, pero día sí. Que decepción levei cando me dixeches que traballabas nunha hamburguesería. E dille outro, pero leváchela grande, pequena ou mediana? Preséntovos a Miguel, de Carnicería Cuíña, aquí en Silleda. Miguel, graciñas por recibirnos. Gracias a vos por estar aquí. Unha vez máis, un bello coñecido amigo do programa. A ver, teño que levarlle, eu sei que ti tes produto de calidade, tes carne de calidade, traballades con produto moi bo, teño que levarlle chourizo de vaca ao Miguel, ao cociñeiro. Tedes, non? Temos, efectivamente, aquí o tes. Que casualidade que o temos aquí diante. Miña nai. Pois mira, vamos a ver. Contame, fálame do produto. Temos aquí a carne xa picada e xa... Coa mestura toda? Coa mestura toda, co pimentón todo. De onde ven esta carne? Carne de vaca? Esta carne, si, son de vaca. Estou utilizando a groca e despois que se fai? Pícase? Picámola toda, limpiamos algo, pero deixámoslo ir. É que é magro puro iso. Claro, entonces e despois, nada, despois deixámola un día, sabes, na cámara a macerar. Sí? E pois nada, xa ven xa embutimos e despois dámoslle, afumámoslos un pouquiño no afumadeiro. Vale. E despois, bueno, xa secan eles. Que ten este chorizo, canto máis seco, parece cecina, sabes? Agora, xa levades, xa vos puxen aí para que levedes uns pouquiños e provedes. Bueno, vale. Pero o equipo, ademais, Exactamente. Tripa de porco? Sí. Vale. Canto tempo ten que estar no afumadoiro? Secando? 2 días. 2 días. 2 días. Estamos o toque de fume. E que madeira lle pos? Que eu sei que leña de roble. De roble. Sí, señor. Nada menos. Dime ti unha receita, como che gusta a ti comer este... Como temos que comer este chourizo? Pois a min cocido proveino, gustoume muitísimo e por gustoume un peliño duro, porque tira como a cecina, sabe como a cecina. Duro en cru? En cru, exactamente. Vale. Eu creo, non sei que vai facer hoxe Miguel, porque non estou enterado, porque a veces é segredo. Creo que lle vai valer o produto, porque aquí hai calidade. Miguel, estaremos atentos á receita, non? Sí, sí. Perdón, Miguel non. Sí, Miguel. Sí, Miguel, sí. como o noso Miguel. Sí, Pensei que estaba... Bueno, en fin. Que aí che mandamos o chourizo, Miguel. Miguel, grazas. A vos, vale. Tocallos encantados. Gracias, compañeiro, como te lías ti solo, A verdade que é un chourizo espectacular, a recén de isto, que isto ten razón o meu tocallo, que para comer así cortado en anaquiños, brutal. Eu penso que teremos que facer a proba nunha parrilla, nunha brasa ou así o forno envolto en papel de aluminio, ten que estar boísimo. Bueno, para comezar a receita, como os decía, unhas fabas tradicionais, vamos a prender o lume da tarteira. Temos as fabas, unha faba de Lourenzá, que a temos xa a mollo, unhas 12 horas. Dende o día anterior á noite, ou así, máis ou menos 12 horas, perfecto. Tamén as podes botar sin mollo, pero nos iban a tardar máis. A mí me gusta máis metelas así porque quedan moito mellor. Vamos a coalas, sacarlle a auga. Aí está. Moi ben. Escurrimos ben.
Aí temos. E as engadimos xa aí sin salpicar na pota. Moi ben. Vamos a engadirlle un pouquiño de sal. Non moito, unha pelisca de sal. Porque, como vos decía antes, estas fabas vamos a acompañalas co chourizo este de vaca, que ten unha pintaza, pero tamén as vamos a acompañar con mexilóns. Vamos a incorporarlle o caldiño que nos van a soltar os mexillóns, vamos a incorporarlo despois ao final aquí a estas fabas, para dar ese punto de mar, aparte de poñerlle os mexillóns por riba. Ben, vamos a comezar cas verduras. Sabedes que temos aquí un lote de verduras que vamos a meter así, unha folliña de loureiro. A outra folla vamos a deixala para abrir os mexillóns. Ben, isto xa podemos ir incorporando xa todo en frío. Temos as fabas en frío, metémoslle o allo porro, a cebola, o tomate, sacámoslle o rabiño, aí está, os dentes de allo. Simplemente así un pouco machucados para que solten os sabores, a folliña de loureiro. Vamos co pemento. Pemento, con medio pemento vai a ser máis que suficiente. Este vamos a deixalo para outra elaboración. Moi ben. Así. E guardámolo para outra elaboración. Vamos a sacarlle as telillas e máis todas estas peles blancas, as sementes. Vamos a darlle un corte así a metade. Moi ben. E introducímolo tamén na tarteira. Nos queda o apio. Neste caso, o apio é moi potente, unha verdura, a min me gusta meterlo no medio dos caldos, en algún guiso destes, pero recoñezo que hai moita xente que se lle fai un pouco fuerte. Por iso vou a meter simplemente media ramiña de apio. O apio temos que non pelalo, pero si sacarlle uns fíos que ten todo o longo deste tallo, non? Empezamos por unha punta, vedes que sale perfectamente, salen estes fíos, é moi doado de sacalos, vale, mirade, porque isto é moi fibroso, isto despois vamos a topar eses fíos e son un pouco desagradables. Así que vamos ir sacando todos estes fíos, porque as verduriñas estas, bueno, hai quen fai unha fabada ou fai así unhas fabas e as verduras as desbota despois, non? Ou as bota picadas. Nós o que vamos facer é meter as verduras todas aí a cocer, cando estén cocidas as verduras sacarémolas, trituraremos e volveremos a incorporalas aí cas fabas. Así conseguimos darlle máis sabor ás fabas e tamén darlle textura ao preve das propias fabas. Moi ben, miramos se ten algunha máis por aquí, así, moi ben, recortamos así as beiras, que tamén ten algunhas fibras por aquí, aí temos. Vale, sabedes que isto tamén non podemos facer co pelador. Cun pelador de patacas tamén podemos facer isto. Vale. Temos isto xa a cocer. Vamos a limpar un pouquiño aquí. Así, isto para lavar. Pasamos unha balletiña ao coitelo e máis a nosa táboa. Moi ben. Así pa o lixo. Ben, ahora tan pronto vamos a esperar que nos que comece a ferver. Tan pronto comece a ferver as fabas ca auga e cas verduras, o que vamos facer é asustalas. É un truco que debemos de facelo, repetilo 2, 3 veces. Con ese truco o que conseguimos é que as fabas queden mellor cocidas e que non se pelen, que non lle salga a pel, que non, o sea, temos que intentar non cocelas en exceso para que non abran, non rompan e non lle salga a pel, pero se facemos ese truco tamén conseguimos eso, que cocelas no seu punto non pelen e queden moito mellor cocidas. Ben, agora que comeza a ferver, vamos a darlle o primeiro susto. Bueno, vamos a asustala con auga. Vamos a botarlle un chorriño aí, para cortar a cocción, un pouquiño máis. Así. Isto vamos a repetilo 3 veces. Ahora que siga traballando o lume, que volva a ferver, tan pronto comece a ferver outra vez, facémolo así ata 3 veces. Para iso deixamos a auga. Vamos a incorporarlle
o ingrediente principal de hoxe, que é este chourizo de vaca, que ten unha pinta... Eu creo que con 3 me van a chegar. Estes deixámonos para facer probas, a ver como están no forno, a brasa. Non é por probalos, non, se máis ben é para decirle ao produtor que tal salen, non pensedes que é para comer. Bueno, tamén. Ben, sacámoslle o cordeliño, así. Pero vamos a cocelos ca pel, ca tripa, porque así se nos desfarán menos. Cortámonos así en rodas para incorporalos na tarteira. E vamos a estar atentos por si as fabas volven a ferver para darlle outro susto. Aí temos. Moi ben. Así. E vamos co este último. A verdade é que arrecende... Buah, moito, Moi ben. Vamos a incorporalo aquí. Así. Moi ben. Xa parece que quere volver a ferver e vamos lle dar outro susto. Mañán ven a cociñar contigo Belén Esteban. Hostia, xa pararon solas. Aí temos. Corta a cocción outra vez. Medio vasiño de agua, xa vedes, de cada vez. E tapamos. Farémolo outra vez máis para que, antes de que rompa a fervor, cortarlle e logo xa as deixamos que cozan con esas verduras, co chourizo, que vayan soltando os sabores. Vai a estar, vai a facer falta tranquilamente unha horiña e media. Cando as verduras xa estén ben cocidas, vamos a retiralas para trituralas e logo botarlle e engordar a salsa. Nada, vou deixar que se cozan o que precisen e vémonos nun intre para continuar ca receita. Familia, xa temos as fabas cocidas. Vamos a apagarlle o lume. Así. Imos coller isto para sacar as verduras. Vamos a coller estas verduras. Xa vedes que temos as verduriñas ben cocidiñas. Aí. Inda que nos vaya algunha faba no medio desto que vamos a triturar, non pasa nada. Vamos a sacarlle a folla do loureiro. Así. A ceboliña. O allo porro. Buah. A ver que máis temos por aquí. A ramiña de apio que se nos quere escapar. Aquí está. Moi ben, a ramiña de apio e coido que non nos queda aí os allos. Vamos a ver se os atopamos os allos, porque agora se nos escaparon por aquí. Aí está. Xa temos os alliños. Ben, imos triturar as verduras, xa vedes, con un pouquiño do caldo. E logo vamos a sacarlle o exceso de caldo de aí das fabas, porque se só fora para facelas así, co chourizo e cas verduras, xa nos valdrían así. Pero neste caso vamos a facer un mar e montaña. Queremos darlle os sabores todos do mexilón. Ahora, ao abrir o mexillón, vamos a incorporarlle o caldiño dos mexillóns aí, por eso vamos a retirarlle parte dese caldo. Trituramos aquí, así as verduriñas. Imos a poñerlle un pouco de fil para non salpicar e non mancharnos. Así. Moi ben. Levantamos por un lado, metemos o batedor e tapamos. Listo, xa o temos. Retiramos isto para o lixo. Xa vedes que nos queda unha cremiña das verduriñas. Isto para lavar. Xa temos a cremiña de todas as verduras, que lle vai a dar un montón de sabor aquí as fabas. Collemos un bol e isto para retirar parte deste caldiño. Este caldiño no tiramos, este caldiño nos vale para utilizar en un montón de elaboracións diferentes, para facer un arroz, para cocer outras
unhas lentelliñas, ou así, xa teñen todo o sabor das verduras tamén, para facer unha sopiña. Buah, unha sopiña rica de pasta ou de verduriñas, queda espectacular. Bueno, sacamos así, xa deixarlle un pouco deste caldo, para que teña os sabores todos daqui, porque a maior parte dos sabores xa os temos aí nese machucado, nese triturado que temos das verduras. Así. Eu coido que con isto será suficiente. Moi ben. E reservamos aí. Imos incorporar o das verduriñas. Así. Moi ben. Isto para lavar. Isto para lavar. Vamos a deixar que ferva un chisquiño para que se mesturen ben todos eses sabores. Pasamos unha balletiña e vamos cos mexillóns. Mexillóns vamos a abrilos de forma tradicional. Xa veredes algo sinxelo, porque o único que queremos é aproveitar o caldiño e aproveitar a vianda do mexillón. Moi ben, vamos a poñelos por aquí. Sacamoslle as orelliñas aquí a esta, así, e aquí imos poñer, mirad, cousa sinxela, unha folla loureiro. Podemos engadirle tamén un dentiño de allo, así de viño, un cuarto de vaso de viño nos vai chegar. Prendemos lume, moi ben. Isto é rápido. Neste caso temos, para estas fabas, pois, medio quiliño de mexillóns, máis ou menos. Incorporámolos. Aí temos. Isto para lavar. E tapamos. Isto vais a abrir en 4 ou 5 minutiños, témonos abertos. Simplemente que comece a ferver o viño, que faga vapor, e con ese vapor van a abrir os mexillóns. Tamén van a soltar esa auga que teñen dentro, con sabor a mar, con sabor a... Boas, veciño. Hombre, Isa, que tal? É que non consigo pasar por diante da túa porta sen que me entre unha fame tola, oiches? Entre que ule ben e que me escoitas a min contarlle a nosa familia todo o que estou facendo, ti xa Eu teño que entrar á forza, que sempre recenda a comida e digo eu, pois, É que ti biches que cousa bonita que temos aquí. Mira. Que cores! Unhas fraviñas de Lourenzá. Ai, Dios mío, que boas! Pero mira que chourizo temos aí. E veño cas mans baleiras, sin no, tatra bueno, ningún. pero xa estamos acostumbrados. Bueno. Tengo que dicir que últimamente te estás portando moi ben, traes tamén moitas cousas, pero mira que familias... Ai, encantanme estas fabas. Mira, están no puntiño. Uf, madre mía. Unha horiña e 20 minutos lle levou, O sea que, vale. Pero bueno, pouquiño a pouco, tuve que asustalas 3 veces. Que igual co polvo. Igual co polvo, que asustas tamén. Bueno, o polvo mete, se saca e tal, pero hasta lle dixen que mañán viña Belén Esteban a cociñar con nós. Dios mío. No, botámoslle un poquinho de agua para cortar a cocción, eso. E aquí teño uns mexillóns. Moi para ben. facer un mar e montaña. Temos as fabas de Lourenzá, cas verduras e con chourizo, e logo metemoslle o caldiño dos mexillóns e máis os mexillóns para empratar por riba. Que che parece? Moi ben. Pois mira, os mexillóns, eu teño unha amiga que o pai dunha amiga miña, ponlle os mexillóns ás galiñas. Como que lles pongan? As cunchas, xa me estabas... As cunchas dos mexillóns. Pero non as que sobran de comer, el tamén vai adrede polos mexillóns, e despois pícallas ben, moito, e tírallas ali as galiñas, devoran as galiñas. E claro, sacan uns ovos, seica polo calcio. Claro, eu que son de costa, ali se facía moito iso. Botábase tamén nas fincas para aportar calcio e abono ás fincas, botábanse as cunchas tamén, eso, e donde había galiñas sempre. Se había berberichos, se había ameixas tal, logo machacábanse e botábanse. E tamén llas daban, ves? E despois tamén polos camiños. Vale. Ali na nosa zona había moitos camiños, ou camiños dunha finga, ou camiños pequenos, que se botaba a cuncha e logo pasabas o tractor por riba e quedaba a cuncha. Vale, xa o abonabas, claro. No, pero non era por abonar, é por facer así un camiño xa para que a auga correra mellor e todo eso. Moi ben, xa o entendo, vale. Pero de fertilizar a terra tamén, na miña zona tamén se facía, que é o que ti dis, as de berberechos, de ameixo, as das centolas, paliva todo. Sí, que antes cando se pañaban as algas e todo eso, o bocho, que na nosa terra chamase o bocho, se iba a pañar o bocho, e o que iba no medio iba. Porque daquela
o marisco que tanto valoramos hoxe Sí, era a comida de pobres. Era que comían os mariñeiros cando non tiñan outra cousa ou a xente pobre que vivía así pola costa. Sí, total, total. Pero daquela iba, eu recordo, non recordo de velo, pero sí contarme o meu pai e escoitar así a familia, de que daquela, pois, cando se pañaba o bocho, se pañaban as algas, que hoxe en día, mira que valor se teñen as algas tamén, as comemos e todo, totalmente. e daquela iba todo para abonar para as fincas, e que bo abono era. Sí, O sea que sí. iban... E as peneiras, esas, acordas dese a peneira, que é o Avalon, é o... O Avalon, sí. O Avalon, efectivamente, é o carneiro, que antes descartaban os mariñeiros, oítse, mira ahora como se cotiza, porque os chefs aí famosos, vamos, pagan un dineral, Sí, por eso. hai algúns mariscos dese que son moi exclusivos ou que hai moi poucos que hoxe en día se pagan moito. O Avalón tamén hubo nos anos 90 que se colleu moito do noso. Agora xa volve a haber moito Avalón, xa hai planes de explotación específicos en varias cofradías, se paña ese Avalón noso. Claro. Que logo había tamén algunha granxa destas de acuicultura que criaba un Avalón que era unha raza así xaponesa. Xaponesa, sí, porque por aló pájase, pero vamos, carísimo. Págano, é que é para onde vai, porque aquí en España se consume moi pouquiño o Avalón, pero sí que vai para lá, para Asia, sobre todo para Xapón e para China, que é onde é máis... Mira, nesto que botamos unha parrafadiña, mira, xa temos os mixións listos. Que che parece? Vamos a apagar o lume. Esta é a cociña xasí, rápida. Hombre. É sinxela. Pois eu, mira... Ai, pensei que non iba, a ver. Sí, ai, vese ben. Sí. Imos coller un cunco. Ese é un mar e montaña. Un mar e montaña. Moi ben, gustame a min isto así, mesturar, non? Home, claro. Voy aquí para táboa. Ao falar desto das conchas tamén me acordou, porque outra amiga tamén dicíame que, aló, sabe ela dun limoeiro, dicíame, que daba os millores limóns da comarca de Ferrolterra. Por qué? Porque o dono era percebeiro. Era que ela puñalle percebe. Botaballe percebe o limón e o limón sabía percebe. As sobras, non? Pero sei que estaba o limoeiro bizoso a máis non poder. Sí, pero eu creo que era porque iban ali a comer os percebes debaixo do limoeiro e xa, o mellor, xa abonaban eles. Mira, vou aproveitarlle o caldiño. Vou a coalo por aquí, por este coador de tela, para aproveitar así todo o caldiño. Ai, aproveitas todo, Claro, home, xa sabes que eu son Sí. aproveitadoriño. Moi ben. Con isto xa temos, así. E se me vas ti pelando os mixións... Vale. Vou a botar isto para... E deixas aí, necesito outro cuxo. Esta auguiña que temos, este caldiño dos mixións, é o que lle vai a dar ese sabor aquí as fabas. Xa temos a ferver, botamos o caldo... E onde botou? Cabrame aquí, boto aquí os mixións, Sí, bota aí ou na mesma tarteira, xa podes ir botando. Ai, claro. E agora vamos a meteros. Bueno, apagamos o lume, damos unha voltiña, que se mesturen todos os sabores. Aí está. Moi ben, isto xa o teríamos listo. Vamos a rebotar os mixións. Efectivamente, agora engades isto xa está. Ai, caralho, que me queima, caramba. Que vos están os mixións. A min, en casi todo o ano, están fantásticos. A máis a min. É algo que eu fago moitas campañas con Omega e con Misión de Galicia por todos lados, por Valencia, por Madrid, por Barcelona. É orgulloso de ir con este produto noso por aí a representalo, porque onde vayas con el quedas ben sempre. E sabes que pasa? É moi doado de facer, mira o que ti dixe, en 3 minutos, 4 minutos xa están os mexillóns feitos. É que están nada, é que é traer uns mexillóns, bueno... De verdade, A ti como che gustan máis os mexillóns? A min así, al natural. O sea, sí, ao vapor, sinxeliños de todo. E vache dicir eu, nós moitas veces, tanto Mano como eu, gustan-nos moito, ceamos mexillóns así, a natural, moitas veces. Ao vapor. A mí tamén é como máis me gustan, eso sí. Tamén a brasa están, bueno, espectaculares. Os mexillóns a brasa? Que bons están. Ai, non o fixo. Ai, moi bo. Pero daquela que faz, telos que cocer primeiro. No. Bótalos así enteiros na brasa. Tipo a brasa pos o lume. Ti nunca comeches así a brasa ou a parrilla berberechos, ameixas así? Ai, non. Ai, pois, o que te estás perdendo. E abren de maravilla. Mira, de feito, eu tiño un recordo de cando era neno. Nos íbamos ali a unha playa, ali a San Tomé, en Cambados, que había un montiño ali que se chamaba Espiñeira. E ali sempre tiñamos unha latiña, desde daquelas caixas de membrillo
así esas metálicas. Sí, Pois sí, a tapiña, íamos Sí. sempre a jachar ali unha. Pañábamos 4 birbirichos, Sí. poñíamos esa latiña así de membrillo, Sí. e os birbirichos todos colocados ca boca para baixo. Collíamos a faísca, a folla do pino, que estaba moi Sí. seca, botábamos por riba, prendíamos o lume, que iso arde como a gasolina, Claro. e fum! E E xa abre. soplábamos, claro, e abrían. E colleses birbirichos así, bueno, pois o mexión igual, bótalos na brasa, así como abren, vas comendo. Ai, nunca tal cousa, biches. Pois, mira, Pois nunca xa te acostarás sin aprender unha cousa máis. Sempre, sempre, cada vez que veño. A verdade é que sí. Bueno. Mira, pois probarei porque nos gustan moito, xa che digo, isto. Cun bo albariño galego. Hombre, bueno, cun albariño, cun viño, efectivamente, cun bo godello, viño. Sí. con calquera Cun dos ga- nosos viños, pois é Total, fantástico. cun o sea que- ribeiro, efectivamente, cun viñiño aí ben fresco. Moi ben, pois nada, xa Pois daquela temos xa marcho. hoxe todo listo. Moi ben, daquela eu marcho e vou polo tupper. Bueno. Home, estas faviñas non che farán falta Vente, todas. xa fixen demais, xa contaba contigo, xa botín, para que levaras para ti, para Manu e para a nena. Moi ben, pois veña agora. Chao. Bueno, pois nada, xa vedes, xa temos todo rematado. Temos as fabas cociñadas, trituramos as verduras, engadímosllas, o agüiña dos mexións, e xa temos o mexión cocido. Así que nada, familia, vémonos nun intre na mesa para empratar. Tomade nota, así se fan unhas fabas de Lourenzá con chourizo de vaca e mexillóns. Cocemos as verduras co chourizo de vaca e máis as fabas. Cando empecen a ferver, cortamos a cocción cun vaso de auga fría e repetimos esta operación 3 veces. Deixamos que as fabas cozan ao redor dunha hora e media. Mentres tanto, abrimos os mexillóns ao vapor cun vaso de viño e reservámolos coa súa auga. Cando as fabas estean feitas, retiramos o exceso de auga e as verduras. Engadimos á pota os mexillóns coa súa auga e as verduras previamente trituradas. Para rematar, cociñamos todo xunto 10 minutos máis. Bo proveito! Familia, xa temos todo listo. Vamos... Oh, mirade que pinta que ten isto, Arrecende, non me extraña que a nosa veciña, cada vez que pase pola porta, veña adentro a ver o que estamos a facer. Porque isto... Bueno... Mirade... Ahora, uns mexillóns para rematar este prato. Limpiamos un pouco o platiño. Bueno, non me diredes que non é un prato de 10. Fabas de Lourenzá con chorizo de vaca e mexillóns. Bueno, pratazo para meterse de cabeza. Bueno, familia, recordade que nos vemos mañán e que paso lista.